Bos días a todos e todas, grazas por acompañarnos hoxe aquí no centro de Aspadex nun día que se nos antoxa bastante especial para esta casa e para todas as persoas que formades parte delas. Autoridades, familias, profesionais, usuarios e usuarias, amizades, compañeiros de camiño. Decidíamos facer hoxe este acto porque así o recomendaba en principio a previsión meteorolóxica e imos cruzar os dedos. Reunímonos hoxe para render unha homenaxe sincera e sentida a Concha Seoane López. Xa podemos empezar a aplaudir. Empezamos cunha ovación, importante isto. Bueno, falamos dunha persoa que marcaba unha etapa fundamental na historia de Aspadex e que deixaba unha fonda pegada non só a nivel profesional, senón tamén humano. Proba dilo, bueno, pois isto que temos aquí hoxe, non? A cantidad de xente que nos acompañades neste acto. Eu voume limitar a acompañarvos como fío conductor. Vou ir dando paso ás distintas intervencións porque hoxe as voces importantes son as das persoas que van falar e tamén as de quen escoita. Para abrir o acto, ten a palabra o presidente de Aspadex, Evaristo Ramón Le Mantelo, anda por aí. Perdonad que tengo que poner las cosas. Hola. Bueno, en principio saludo a las autoridades presentes. Muchas gracias por estar todos aquí. En la Asamblea General del 20 de junio del 2025, en el capítulo de Asuntos Varios, y a propuesta de la Junta Directiva, se puso la necesidad de que este centro llevase el nombre de la persona que llevó la dirección y gerencia de esta asociación. Dicha persona es Concha Seoane López, que se ha jubilado con todos los honores después de 42 años al servicio de las personas con discapacidad intelectual. Dicha propuesta fue aceptada por unanimidad por todos los presentes. Asimismo, de la parte de todos los asistentes se lanzó la propuesta de nombrar la presidenta de honor, lo cual fue también aceptado por unanimidad. Concha ha sido la materia que ha unido a todos para conseguir mejorar la vida de las personas con discapacidad intelectual y sus familias. Todos estos años estuvo al pie del cañón, las 24 horas del día, los 365 días del año, y no ha tenido descanso. Parece una exageración, pero es la verdad. En estos años hubo de todo. Cuando empezamos apenas con media docena de familias dispuestas y años después de poder enumerar logros conseguidos, por ejemplo el Centro Especial de Empleo, la vivienda tutelada con su tienda incluida, que en su tiempo llevó un premio internacional, el kiosco del hospital, todo dio pie a que años después se lograra conseguir el servicio de atención temprana para niñas y niños de 0 a 6 años, luego al que se llegó después de varios años de lucha. Los convenios con la Junta de Galicia, Diputación, ayuntamientos, hospital, empresas como GEAL, por ejemplo. Y esto que voy a decir no es una crítica, sino todo lo contrario. En esta comarca se le ha puesto nombre a personas relevantes. Sus nombres en plazas, aulas, calles, a científicos, escritoras, escritores, médicos, etc. Nosotros tenemos un edificio que se honra con el nombre de nuestra alma mater. Fue, es y seguirá siendo el alma de esta asociación, que representa la esencia de honestidad, esfuerzo, humildad y visión colectiva. Merece el reconocimiento de todos por su sacrificio personal. Muchas gracias.
Gracias, presidente. Bueno, tócalle a alcaldesa anfitriona, Margot Lamela, por favor. Sí, ¿me escuchan? Querida Concha, familiares de Concha, compañeiras, compañeiros das PADES, autoridades, amigas e amigos, hoxe non é un día calquera. Reunímonos para render homenaxe a unha muller que fixo do seu traballo unha forma de coidar. A unha profesional que entendeu sempre que a inclusión non é un lema, senón un compromiso diario. É a unha persoa que deixou unha fonda pegada en Aspadés e tamén en todos nós. Concha, falar de ti é falar de vocación, de constancia e sobre todo de persoas. Durante todos estes anos, como directora responsable de distintos servicios e centros das PADES, fuches moito máis que unha xestora. Fuches acompañamento, fuches apoio, fuches ponte entre familias, profesionais e administracións. Estivestes cando había recursos e cando tocaba defender cada dereito con esforzo. Estivestes nos momentos doados, pero sobre todo nos difíciles. Gracias ao teu traballo, Aspadés medrou como entidade, pero sobre todo medrou como referente humano e social da nosa comarca. Desde os centros ocupacionais ata a atención temperá, desde o apoio ás familias ata a defensa dunha vida digna para as persoas con discapacidade, a túa mirada foi sempre a mesma, poñer a persoa no centro. Isto non se aprende nos despachos, isto lévase dentro. E ti, Concha, tivéchelo sempre. Como alcaldesa, quero agradecerche tamén a túa colaboración leal cos concellos, a túa capacidade para dialogar, a túa maneira tranquila para o firme de construir proxectos comuns e o teu compromiso constante por mellorar a vida da veciñanza máis vulnerable. Pero hoxe non vimos falar só de cargos nin de responsabilidades. Hoxe falamos da muller que soubo escoitar, da profesional que tendía a man sen facer ruído, da persoa que traballou con humildade, con respeto e cunha enorme humanidade. Din que xubilarse é pechar unha etapa. Eu prefiro pensar que hoxe celebramos un camiño ben andado, un traballo que queda nas persoas atendidas, nas familias acompañadas, nos equipos que axudaches a medrar en esta comarca que é moito, muchas gracias a ti. Concha, Aspadés, leva a túa pegada. E o noso pobo e a nosa comarca tamén. Gracias polo teu traballo incansable. Gracias polo teu sempre. Gracias por ensinarnos que a inclusión construíse cada día, con feito, con respeto e con corazón. Disfruta agora deste novo tempo que comeza, sabendo que aquí deixas admiración, cariño e unha fonda gratitude. Evaristo, recollo a túa petición e así será. Concha, esta sempre será a túa casa. Moitas gracias de corazón. Gracias, alcaldesa. Bueno, no sé si tocar un micro. Si me notades así un poco jocha. Bueno, sacolle solamente a cabeza, alcaldesa. Imos continuar cas intervencións institucionais. De alcaldesa a alcaldesa, ainda que hoxe está aquí representación da Diputación, chamamos aquí o atril a Mónica Rodríguez, que é a responsable da área de obras e vías da Diputación coruñesa. Mónica, cando queira. Tamén son pequeninos, moi problema. Bueno, moi bo día a todos e a todas, a alcaldesa de C, secretaria xeral, alcaldes,
concelleiras, exalcaldes e resto de autoridades, representantes de entidades sociais, familias, profesionais, traballadoras, traballadores, persoas usuarias das PADES e moi especialmente, pois, querida Concha. É unha enorme honra para min, como deputada provincial, poder acompañarvos hoxe neste acto tan especial e cheo de tanta emoción. Tamén, se me permitides, pois quero disculpar ao presidente da Diputación, o Valentín González Fermoso, que hoxe, por circunstancias da senda, pois non pode estar con todos e todas vos. En nome da Diputación, unha institución que comparte compromiso coa xustiza social, coa igualdade de oportunidades e co apoio ás persoas e entidades que traballan cada día por unha sociedade máis humana, máis xusta e máis inclusiva. Hoxe reúnenos a gratitude. Reúnenos o desexo sincero de recoñecer e abrazar a trayectoria de Concha Seoane López, directora das PADES, durante décadas, unha persoa profundamente querida e respetada, cusa pegada vai moito máis alá desta entidade e deixa unha marca fonda en toda a comarca e na nosa provincia. Este é un acto cheo de vivencias, pero tamén de memoria colectiva, porque hoxe non celebramos só unha xubilación, ninguna carreira profesional exemplar. Celebramos unha maneira de entender a vida, o traballo social e o compromiso público. Celebramos unha trayectoria guiada pola inclusión, pola dignidade e polo respeto ás persoas con discapacidade intelectual. Botando a vista atrás, é imposible non conmoverse, imaginando e sabendo como puido ser aquel decembro de 1983, que moitos alcaldes e alcaldes que os están aquí seguro que poderían falar moito máis do que podo dicir eu. Pero si, desde logo, podemos imaginar aquel momento un grupo de nais e pais da Costa da Morte negáronse a aceptar que a única alternativa para os seus fillos e fillas fose o internamento en centros afastados na Coruña ou en Santiago. Non querían separación, non querían proximidade, querían fogar e querían dereitos. Naquel entonces non existía a lei da dependencia que hoxe temos, polo que a situación era complexa, pero naceu as PADES, nunha escola unitaria cedida polo Concello de Cee, atendendo apenas a 7 persoas de distintos concellos da comarca. Dende aqueles primeiros pasos, a asociación non deixou de medrar, ampliando servizos e proxectos, sempre coa mesma filosofía, poñer as persoas no centro e acompañalas ao longo de toda a súa vida. A construción, non, como ben dicía don Evaristo hai un momento, a construción do edificio de servizos, a posta en marcha do centro de día e ocupacional, das vivendas tuteladas, a tenda de produtos artesanais, do quiosco no Hospital Virxe da Suqueira, posto de artesanía no Castelo de Mianzo, exemplos pioneiros de visibilidade laboral, da vivenda comunitaria, do Centro Especial de Emprego, sin ánimo de lucro no ano 2012, ou máis recentemente ese servicio de atención temperá que tanto, pois, ca forza, ca unión de todos os concellos, pois podemos facelo posible. Un proxecto sólido, coherente e profundamente transformador. Pero se as PADES é hoxe unha entidade de referencia, non é só polos edificios, polos convenios, polos recursos, e sobre todo polas persoas. E no corazón deste proxecto estás ti, Concha. Durante todos estes anos exerciches dun liderado discreto, pero firme, próximo, pero existente, sempre guiado por unha mirada profundamente humana. Soubeches transformar a preocupación das familias en respostas profesionais, tecer alianzas coas administracións, nada sinxelo, dialogar, defender dereitos e construir futuro. Para moitas persoas, as PADES foi e sigue sendo moito máis que un servizo. Foi un apoio vital, un espazo de confianza e un fogar. Dende as administracións públicas sabemos que o labor das entidades sociais é insustituíble. Coñecen o territorio, coñecen as persoas e dan respostas reais ás necesidades reais. Por isto, tanto dende a Diputación da Coruña como dende os concellos, o noso compromiso con entidades como as PADES é firme. Non falamos só de convenios ou axudas, falamos de xustiza social. Este acto é unha homenaxe, sí, sin duda, pero tamén é un compromiso de futuro. O compromiso de seguir fortalecendo as políticas de inclusión, de apoiar o terceiro sector e de garantir que ningunha persoa quede atrás. O legado que deixas, Concha, é unha responsabilidade compartida que debemos honrar con feitos,
con recursos e cunha vontade política clara. Como representante política, como alcaldesa de Vimianzo, quero dicirche tamén que deixas unha pegada que traspasa fronteiras municipais. Moitas familias dos nosos concellos atoparon en Aspadés e en ti non só un recurso asistencial, senón un porto seguro, onde as persoas poden crecer, formarse e ter igualdade de oportunidades. Concha, a túa xubilación non é unha despedida, é un recoñecemento a unha misión cumprida con matrícula de honor. Se me permitides un aplauso. Vas co respeto das institucións, pero sobre todo co cariño de quen máis importa, as persoas usuarias de Aspadés, as súas familias e todo o equipo humano que axudaches a construir. En nome da Diputación da Coruña, no meu propio, gracias por tanto. Grazas polo teu traballo incansable, pola túa entrega e polo teu exemplo. Grazas por ensinarnos que unha sociedade mellor construíse día a día, con paciencia, con respeto e con moito amor. Moitas gracias e bo día a todos. Diputada, gracias Mónica. Vai pechar este primeiro bloque María Francisca Gómez Santos, secretaria xeral técnica da Consellería de Política Social e Igualdade da Xunta de Galicia. Bueno, bo día a todas e todos. E hoxe estamos aquí, querida Concha, toda a xente que che queremos, que te apreciamos e que valoramos moitísimo o teu traballo. Despois de toda unha vida dedicada á familia Aspadex. Eu conocí a Concha no ano 2006, fai agora 20 anos, pois conocina aquí, onde estamos agora, e, bueno, estaba Concha pois moi preocupada, porque naquel momento estaba toda a discapacidade de Galicia en pleno proceso de autorizar os centros, de conseguir o permiso de inicio de actividades. Entonces, bueno, pois Concha estaba afanada co proxecto do centro, con todos os papeleos e con todo eso, non? Moi preocupada, pois, porque tuvera canto antes Aspadex os seus centros autorizados e con todo tal. E, bueno, Aspadex, bueno, pois como todas as entidades da discapacidade, nace pois pola unión de uns pais e dunhas nais que teñen un problema común, non? A preocupación polo crecemento, polo desenvolvemento persoal e polo futuro dos seus fillos. Isto é o que une e o que motiva e o que move a toda a familia de Aspadex. Os pais en primeiro lugar, todos os profesionais, e aí tuvo Concha un papel importantísimo na gestación de toda a familia Aspadex, non? Había, como, bueno, como xa dixéchedes, e tampouco me quero repetir, non? Bueno, pois empezando por buscar locales, donde empezar, chamando a moitísimas portas. Despois de que temos os locales, pois hai que conseguir as subvencións, porque hai que contratar os profesionais, porque hai que prestar un servicio, e bueno, hai que ir así, pois, dando pasos adiante, con moitísimo esfuerzo, recorrendo pois, un longo camiño, non? Con moito esforzo, con moito tesón e con moita constancia. E aí estaba sempre Concha ao frente do barco, non? Levando sempre aí a iniciativa en conseguir todo isto. O que máis os move a todos pois é a esperanza de acadar o obxectivo, non? De conseguir o que decíamos, a mellor vida posible para os vosos fillos.
E aí, pois, sempre estuvo Concha axudando, con un traballo incansable, con unha dedicación e con unha vocación admirable. Bueno, podedes estar, a verdad, ben orgullosos todos os que formades a familia Aspadex, podedes estar ben orgullosos do que conseguistedes, tedes un estupendo centro no que estamos hoxe aquí, o centro ocupacional, o centro de día, o centro de empleo, a vivienda, o sea, é todo un orgullo que recollestedes en estes 40 anos que levades de existencia, podedes estar ben orgullosos de todo o esforzo que vos costou, pero tuvo unha recompensa, non, que podemos ver todos aquí. Bueno, o obxectivo de Aspadex e de todos pois é que as persoas con discapacidade teñan a mellor vida posible, non? Que acadar para o que traballades cada día é para que teñan a máxima autonomía posible, cada un dentro das súas capacidades, habilidades e preferencias. Pero iso é o que nos move a todos os que traballamos en servicios sociais. O que traballamos é para que as persoas teñan a mellor calidade de vida posible. E, bueno, quero dar as gracias por haberme invitado hoxe a este acto precioso que lle organizades a Concha e que me alegro moitísimo, moitísimo deste recoñecemento que lle estamos facendo. Quero dar as gracias a todos, desde os pais e nais que formades a asociación e todos os familiares, a todos os profesionales da Aspadex, que tamén lle quero dar as gracias por a súa labor diaria con todas as persoas que forman a familia Aspadex, e quero agradecer a todos e principalmente a Concha. Bueno, non me quero estender máis e dar as gracias por este sentido homenaxe moi merecido e felicitar a Aspadex por todo o camiño recorrido nestes 40 anos e que tú todo o que conseguiches. María Francisca. Gracias, Damián. Bueno, eu creo que chegou ese momento tan especial. Falamos de, eu creo que o momento máis simbólico desta mañá. A descoberta oficial da placa conmemorativa que se vai realizar coa participación do presidente da Aspadex, con Evaristo Ramón Levantelo, e a propia Concha Seoane López. Por favor, achéjense. Inda que pareza que non, un prepara estas cousas, non? Entón, pregunta, decíanme, non fales estes días con Concha que está moi nerviosa. Hoxe está, ademais, emocionada e agradecida. Claro, temos que pechar esta primeira parte desta homenaxe, Concha. Eu creo que deberías de pechalo ti. Ui, tú nerviosa está aí. Buenos días a todos y todas los que estáis aquí presentes. Algo me imaginaba, porque bueno, pues pensaba en un principio que era solo una comida, pero ya después vi que había algún movimiento más. Como soy una persona, pues bueno,
un poquito nerviosa, y para poder descansar pues dije que no, que prefería no saber nada, que fuera una sorpresa. Pero bueno, algo me imaginaba. ¿Qué os puedo decir? Para mí es el mayor orgullo este reconocimiento, y pero bueno, es un reconocimiento que creo que es el trabajo de muchísimas personas, un trabajo compartido de muchísimas personas, administraciones, locales, provinciales, gallegas, o sea, de todo, profesionales, de todo, incluso usuarios. Yo llegué aquí hace 40 y pico de años, 42 años, y lo que sí tenía muy claro era que era un derecho fundamental el crear servicios para personas con discapacidad, inexistentes en ese momento en la comarca. Y en ese trabajo fue en el que me he involucrado, y bueno, intentando empatizar con la mayoría de las personas que sabía que formarían parte de este proyecto, porque el proyecto no se podía hacer solo. Creo que bueno, fuimos consiguiendo logros. En un principio eran muy pequeños, había momentos en que daba ganas de tirar la toalla, pero siempre había ahí las personas con discapacidad que te estaban pues un poco alentando el decir esto se puede conseguir. Y bueno, solo agradeceros eso, el cariño que todos me habéis dado, la cercanía. No hay palabras, o sea, nunca tuve ningún conflicto a nivel ni profesionales, ni político, ni con nadie. O sea, creo que fue un trabajo pues con dedicación, creía en él profundamente, y eso fue lo que llegó a haber conseguido lo que hemos conseguido. Muchas gracias por vuestro apoyo, y no sé, es que me quedo parte de palabras. Bueno, isto é a primeira parte. Concha, tranquila, sí, hai comida. Será a partir das 2 da tarde no restaurante A Lagoa, ou seja que creo que nos vemos ali despois, non? Outro gran aplauso para Concha. O menú canto bolo despois ali no restaurante, que non nos sei de memoria.